vendidos ao ano 1906. Non pensei que fora realmente tan real, ou sea, unha casa de verdad. Esperaba un baño normal. Con ese poteo ali, morres, non sei ningún morrín ali. Fixestes aí? Cagastes aí, falando mal? Os animales para do malo... Por ahora estamos, a verdade, que moi estresados. Pois xa comí un peseto. A ver se non hai problema. Que somos personas, tío, que somos personas. Comeza un novo día en 1906. Os Peña e os González pasaron a súa primeira noite nas casas. Polo noso lado, moi ben. Solo que tuve que ir dormir un cachiño con Sonia, por exemplo, porque como tiña 300 arañas detrás da cama, pois díxome, como que mamá ven un pouquiño pasón tamén. Entonces tuve un pouquiño con Marcos, despois tuve un pouquiño con Sonia, despois tuve un pouquiño a solas. O sea, que fui un... Non poden dormir nada, Os colchóns que non tiñamos que bultos. Despois que estaba moi pendiente de cada ruido, porque eu de noite sinto todos os ruidos. Eu creo que só dormín desde as 3 hasta as 4, porque oín todas as horas menos as 4. Víctor González tamén tivo problemas cos ruidos durante a noite. Ves, este é o ruido. Entonces, de noite, cerramos este e deixamos que corra por ali. E ao ir por ali son non, porque isto é criminal. Que faz, Martín? Matando ortigas. Matando ortigas. Todo o día atrás das vacas. As familias toman o primeiro almorzo en 1906, cada unha á súa maneira. A ver, ti faltas para almorzar? Un pollo. Un pollo. Xa están ali. A cociña dos González é como o camarote dos irmáns Mars. Non vos pode atender a todos juntos, Para me falta 4 orellas. A ver, vais a Mentres, os Peña parecen máis tranquilos. Venga, que temos que ir a sechar. Mira, agora o teu traballo é máis o da Alicia e traer hachas para ollar. Enchedesme ollar de hachas, vale? E o de Lorenzo ir a buscar agua. Hachas son medeiras para o lume. Maderita. Lorenzo Peña vai coller a auga a un manancial. Nas casas labregas de 1906 non había auga corrente, así que cada día había que ir camiñando ás fontes ou mananciais para conseguir auga potable. Era unha tarefa que adoitaba recaer nos máis novos da familia ou nas mulleres. Despois de almorzar, as familias recollen unha carta onde se lles conta que tarefas e traballos terán que facer hoxe. Estimada familia Peñares, chegou o momento de vivir un verdadeiro día de 1906. Por a mañá, Sara e Alicia teránse que ocupar de limpiar a casa. Baleirar os ourinais, sacudir os colchóns, facer as camas. Recibirán unha carta como esta cada día durante toda a experiencia. Iso axudaralles a organizarse. Bueno, un día completo. Antes de nada, deben conseguir a comida para os animais. Teñen que segar a erva para as vacas empregando galañas e fouces, algo que ningún deles fixera antes. Seguro que cada vez por aí alguna desas maiores ou mulleres maiores hace reír bastante, pero bueno, fago como me parece, que non sei se está ben feito ou mal. Non teño nin idea. Non sei como se fez. Xa levei un feixe grande e quero levar outro tanto, un feixe bo, porque é mellor collela do día anterior. E así é máis digestiva. Recoller a erva para as vacas pode resultar esgotador, porque cada animal consume uns 50 kilos de forraxe por día. As familias empezan a ver todo o traballo que teñen por diante, o que para os seus avós era a vida cotiá. Para eles vai ser unha proba de resistencia. Alicia ponse a cortar leña e aplica a lei do mínimo esforzo.
parece que lle sobra hacha ou lle falta tronco. Como cada día, os homes se enfrontanse ao problema de controlar os animais. Pero que non quere, poro, que non quere mover, a ver se vai para a oveja. Os porcos non teñen problema ningún. Hai 100 anos, limpar os cuartos e facer as camas era unha tarefa exclusivamente feminina. Eso? Hoxe en día, segue a selo en moitas casas. As familias están a vivir nunha época que nunca coñeceran e descobren que aqueles eran tempos moi sufridos. As tarefas cotiás, mesmo as máis pequenas e sinxelas, consumían moito tempo e enerxía. E é que nas casas de 1906 non hai tecnoloxía nin comodidades modernas. Todo o teñen que facer coas súas propias mans e con suor. Cuidado, non tira un botes, Espera, vale. Espera. Tira un bote, tira, madre, fíjalo tú. Vai haber que avisar ao veterinario. Hai que avisar ao veterinario polo porco. Porque o porco está aí tirado, leva toda a mañan aí tirado. A ver, arriba, anda, arriba. Que foi, a ver? Se está perfecto. Hai que lle dar pouca comida, porque eu para min que ainda se van a empachar os animales. Mas que estaba medio atontado. Está tirado, o porco está tirado así ali estendido, e falei e tal, e non, para min que te está mal a barriga, ao mellor unhas ervas que colleu o Martín que non lle eran boas, igual lle fixeron mal. Estaba dando llevo e non se levantaba, porque estaba descansando. Estaría cansado. Chico, leva toda a mañan aí tirado. Non pode, os porcos non Os porcos dormen toda a mañan e todo o día. Home, ese lle fai falta. Se a porca dos González está inmóvil, a dos Peña móvese demais. Os concursantes empezan a familiarizarse cos animais. Carlos decide poñerlle nome á súa porca e bautiza como Victoria. Victoria? Sí. Pois anda que túa cuñado chamalle Victoria. Pero é Victoria Beckham. Ah, entonces... Que? Victoria Beckham é Victoriada, se é a mesma, non? Sí. Pois Victoriada. Pero tens que chamarlle polos dous nomes. Se chama solo Victoria, despois túa cuñado... Mentres, a porca dos González exixe toda a atención de Margarita. Solo tocarlle xa se deita, a ver? Que queres máis? Vela, aí vai. Ala, e ponse ben preparadinha. Solo me faltan as cremas, o aceite, non queres saber de máis nada. Ou marchar ou facerlle solarium aquí. Sara dalle unha sorprendente lambetada a Victoria. A veña, que vai xos confiar. Se te portas ben, mañá non xou. Se soubese o que os ovos valían en 1906. Estos dous, un para leite e o outro para... As mulleres prenden as cociñas de leña, moi diferentes das que teñen nas súas casas. O certo é que en 1906 empregábanse sobre todo as lareiras. Só os labregos con carto se podían permitir ter estas cociñas. Ainda que eles pensen o contrario, teñen as mellores condicións de vida que se podían atopar en 1906. Cando se pode hai que carregar leña, non estar así no momento esperando, porque si é un... Ovos fritos para os nenos. Esta comida era impensable nunha casa labrega de 1906 porque os ovos reservábanse para vender. Despois de que coman os nenos, faino o resto das familias. Apáñanse coas obras do día anterior e repoñen forzas despois do traballo. Entre os González e os Peña segue a reinar a cordialidade. Teñen aparcada a competición e colaboran entre eles. De momento. Regalaremos un xamón daquel que tes ali que é teu. Ca outra familia por ahora moi ben. Estamos compartindo as cousas e tal, todos. Os alimentos. Por ahora estamos unha relación moi boa ca outra familia. Pero la vaca ya fusió dúas veces. O porco fusiou. Mentres as familias comen, a porca dos González está intranquila. O que eles non saben é que está en celo. A túa tamén é porca? Pois andaban berrando Pois a nosa. teño ganas de verse, porque o teu estaba pola ventana da corte. Os animais falan entre eles como se estivesen planeando algo. As familias están a punto de ter problemas.
Andaba de redoques, entón. Alcalde. Espera, votación. Votos a favor do alcalde de barrio. Eres Por maioría, meu. Alcalde de barrio. Mais traballa ainda. É todo para ti. Todo para ti. Bueno, pero o alcalde... Que lle teñemos que pedir? Pero si xamón, alcalde de barrio. O alcalde, se o comando traballar os outros, vale. Ainda se tuveras alguén que traballara, pandilla. Xa está claro cal era o plan da porca. Escapar. Vai a rescatar. As familias teñen que deixar de comer e perseguen a fuxitiva. Non nos capturan, ao final van fuxir todos. Teña, xamoncillo, va. Si garda, porque vai fuxir eu. Vai, tengo unha foto. Por fin volve metela na corte. Non está claro se as familias dominan os animais ou os animais as familias. A adaptación a 1906 está sendo complicada. Un descontrol total en casi todos os sentidos. Levei unha desilusión. Pasamos de 0 a 100 en 2 segundos. Nin os Fórmula 1. Bastante brusco, non o cambio. Porque pensei que iba a ser a cousa diferente. Se que así non ven. Aquí si tuéramos colchón, cociña de botano e agua e luz, quedábamos. É que botamos todo de menos, claro. Pero bueno, ainda nos fomos amañando, Eu vexo que podemos moito máis. Con 3 ou 4 tonterías, que para min ao fin e ao cabo son tonterías, pero que son imprescindibles. Un mínimo de higiene que non temos. Porque non che quero contar eu co baño ese cando me veña a regla, a ver como fago. Se o día foi duro, o peor chega coa noite. Os concursantes van comentar as súas impresións ás cámaras diario. Non era un programa de supervivencia, pero está nos parecendo algo, Xa levamos 2 días, como se leváramos semana e media. Joder, que levo sin encajar desde que entrei aquí. Non é fácil adaptarse a estes sistemas e outras persoas de momento parece que teñen algunha dificultad máis. Como non nos des tabaco do outro, eu creo que non vai ser moi difícil aquí a convivencia. Pola tarde tiño un discursiño para decirvos, non malo nin bo, pero estou tan mallada que o deixo para mañán, a ver se durmo un pouquiño e vos descansado tamén. Dille que se sacamos os animales xa ahora, se esperamos un pouco, a ver se están preparados ou como é. O terceiro día amence chuvioso, pero os animais hai que sacalos igual. Con todo, os González non o teñen nada claro. Te pregunta Carlos se sacamos os animales ou despois ou eu que sei. Os animales coa chuvia. Mellor era quitada pola tarde, está chovendo. Ten medo de que se molla vaca? Como? Ten medo de que se molla vaca coa chuvia? Anda ya. Que ten medo que colla? Con eso non contábamos. Ya está. E agora como facemos? Tú, sabes? A que te refieres con iso? O veciño non quere sacar as vacas, ten medo que se lle molle. Como se lle vai mollar a vaca? Queda que se lle molle, non pasa nada. Ademais, E falta colle. mandaronlle quitala, non? Sí. A vaca non colle unha gripe por eso. Carlos ten claro que a chuvia non lles fai mal ás vacas, pero vai falar cos González para decidir xuntos que facer. É que esta chuvia a terra non lle fai moito, molla un pouco por riba, pero enseguida seca. Foi un pouco que choveu. Está a terra moi seca, non? choveu, pero non sei. La de regalo xa nada, Entonces- regala a horta xa nada. Entón dentro un pouco levámolas. A ver, E quedades vos ali un pouco con elas, pero mellor ou así, entón despois atadas a Si, andámolas arriba e volver. E vides a xudar. Finalmente, os González sacan os animais e acompañan a Carlos. Anda, ven, vai. Ao mediodía chega Arturo, un vendedor ambulante. O seu carro leva produtos de 1906 que as familias poden comprar. Pero iso sí, terán que pagalos con pesetas de entón. Moi boas.
Arturo son, señora. Buenas tardes. O programa asinoulles un presuposto que as dúas familias deberán administrar con cuidado. Son 140 pesetas, equivalente a un soldo de hai 100 anos. Pois aquí teñen. Levo pan, levo corda, levo tabaco, estropajo. En 1906 a maioría das compras facíanse en colmados e tabernas, pero non hai ningún apreto das nosas casas, así que Arturo será un ultramarinos móvil. Mire que bro. O que sobrou da feira de Betanzos. Algo para emborracharse non hai, por aí. É o verdente, do Ribeiro, do Ribeiro. Pero bueno, non tens por que emborracharte tampouco. Di? Non ten nada do futuro. Do futuro? Por exemplo, do ano 2006. O futuro ainda non sei se o teño seguro. Estas non nos valen. Cuidado, que ali lle rouban, Está ben, más medidas. Deixa, bueno, porque non se levan ben cos chourizos, muller. Máis que nada por eso. Non fa falta velas. Xa te colleron, non? Te voy por Non lle roubemos, home, senón non volve, non lle roubemos. É que senón os 7 fillos que teño en distintas parroquias. Claro, pobrinho. As familias poden vender o que saquen da horta e mesmo facer trocos con Arturo. Mira que chorizos. Mira que chorizos teño, cambios por dentro. Son ricos, pero non que teño moitos chourizos, home. Que vai, se tens moitos La fillos bufé, e moitas la bufé. familias. E compras nos ovos. Ovos, home, a tal hora teño moitos, pero bueno. Ben contados, Contar ben que non me fiaría. Contados un, pero que somos tamén, A ver, logo, cantas mazás queredes? Vamos aí, Lex, ven. Os que unha polo menos para cada un. Venga, Aquí hai que poñer, a ver. Aí vai, con isto pasado, Poche traer a romana ahora, mi, ven o fillo ahora que a romana. Falta unha, bueno, non sei. O saco xa pesa. Teo, non nos engañes que somos... Falta unha, antes dicías que iba un kilo sobrado. Se levades unha a maiores, Eu xa que non Non vai. sei que na leva, pero... Xa que non vai aquí. Pois daquela... Moitas gracias. Hasta a semana. Encantado de coñecelos. O primeiro encontro con Arturo deu para comprar, vender e facer trocos, pero tamén para estafar e roubar. Víctor non se sente culpable. Se é un vendedor da época, creo que non nos pasamos. Que vai, Que na época tamén se roubaban mazáns. Había que joderlle, Había que primeiro joderlle e despois o mellor comprar. Hai que levarse ben con él, senón despois non nos ven. Pruébalo allí en el río. Os rapaces González teñen as súas propias regras para sobrevivir en 1906. Pero Alicia Peña non se queda atrás. A súa norma de supervivencia consiste en evitar o traballo duro. Non estabas traballando, la? Estou facendo as cousas, pero xa acabei. Non te has cogido outra cosa? Non sei se que non sei. Pues mira, temos que arrancar todas estas ervas. Ui, estou traballando lá, ¿Estabas traballando lá? Sí. Vete para lá, hombre. Oiche, Que? pero... Vas para lá, pero fai algo, Que vai ser ibo? Asegúrate que lle botaran de comer aos capóns de encorde, Quedan 2 meses por diante, e queiran ou non, todos terán que arrimar o hombro. Mira como mama. Mira, outra mira. Porque ven a extraña, unha rara. Pero nas casas de 1906 non todo é traballo. Os concursantes teñen a oportunidade de aprender cousas que nunca aprenderían nas súas casas. Epa, que cairo. Nunca és. Mira, papá, mira, tócalle. Tócalle con dedo, papá. Aí salen dos carros. Vai salir dos cornos? Claro, porque é un chico. Ah, É un chico. A facerse aos animais é a principal preocupación das familias. O castrón é especialmente conflitivo. O cabrito este, o das ovellas que lle vai dar cornadas á vaca, métese con ele, é moi cabrón. Entonces a vaca valle cos cornos e soltase, sabes, e xa non responde, solo pensa en darlle a cornada ao cabestro. Entonces están aí como a medio picados os animais. Pero outros animais presentan conflitos máis inesperados. Non nos demos moita conta así asiña. E bueno, que estaba en celo. E despois pusose aí co carneiro a andar aí de cariñitos. E cada vez puséronse peor, porque ao non haber nada, pois están os animales un pouco todos excitados. As de Cristo. Ai, por favor. As casas de 1906 reciben a Juan, un experto tosqueador de ovellas que lles vai aprender a técnica tradicional. Aí. tírale por aí. Así, así. Vete, pequeniño, va. Así. Anda, que xa estará aquí.
Si hai que ir levando a lan así coa man, aplastándoa. Claro. E ter cuidado de non ir nin moi cerca da pena, nin moi... que mismo, de non picala. Claro, non Claro, porque o que está picala... facendo ele é polo nervioso. No, estou preguntando como fai. Sí. Pregúntale despois. Bueno. E podes sacar un cacho ou ten que sacar senteira? Vaya, se sabes, bueno. Se pos unha peluquería, xa gana la vida. Peluquería de ovellas Juan Carlos de Padrón. Sara tamén decide intentalo. E a ovella acaba cun corte de pelo creativo estilo caniche. Deixa ver así, con ese collar. Non pode ser así, que está moi fea. De súpeto, oense ao lonxe os berros dos rapaces. Hai problemas cos animais. A vaca non solta. Ben só, está aí agora. Vai, que ten medo da ovella. Vai, ten medo da ovella. Las vacas quixeron! José González vai ao rescate. E desátase unha auténtica rebelión na granxa. No, mamá. Apura. José, ven polo porco que se me escapou. Porco. Déxala aquí. Ovella fusión. Abrirei. Ali? Esto. Pásase pola pata. Pasa. Ahora non te vas. Por fin os animais vanse calmando e a situación volve estar baixo control. A ver. Temporalmente. A ver. Vamos. Paso. Vamos, Nova. Vamos. É que se lle gritos, non me gusta gritar. Bueno, a ver agora como te levamos para lá. Xa o di o dito, terco como un porco, quieto. Vale. A pesar do caos xeral, Margarita conseguiu rapar unha ovella e devolve á corte sa e salva. Mira, Carmela, ahora parece que ten unha moza nova. Están mirando todos para ela. Están dicindo, que che fixeron? Eu quero como a ti. Vamos outra. Eita, eso. Bueno, isto vai ser un caos. Mentres, José está a facer as paces coa porca e decide levala ata a corte atada por unha pata. Mala idea. Moi mala idea. El porco fusió. Vamos. Bueno, vou ver se ela vai. Vamos, porquilla. Aleluya. La porca fusió pero volvió a seu sitio. La porca puxe pero vuelve. También. Un día máis superado, a Deus gracias. Estou menos cansada que onte. Xa o levo mellor. Xa me organizo bastante mellor. Penso que pola miña parte, como dixen onte, me adapto perfectamente, non me quero estender moito máis, a vaca tamén fuxiu. Bueno, un escándalo, hoxe, porque parece que están todos tolos. Oxe, anduveron tolos, de todo. É normal que haxa desorganización aínda, porque é salir de un mundo e meterse noutro. Sigo insistindo no do tabaco, non por min, senón por miña nai. Hasta o momento non tuven media hora para decir estou con meu fillo. Moi cansados, porque dormimos poucas horas de noite por culpa dos colchóns e dos galos que empezan pronto a cantar. Cantidade de regla, que se fai? Tiene que cambiar cada 2 horas. Como moito. E ando de arriba para baixo, de arriba para baixo, de arriba para baixo cada 2 horas. Eu non sei como naqueles tempos tiñan máis tempo para facer tantos fillos, porque eu estou cansada, non tengo gana de ningunhas historias. Vamos, vamos. Os primeiros días en 1906 están a demostrar que a experiencia pode ser divertida, pero tamén moi dura. E isto non fixo máis que empezar. José?
Vou te explicar a ver se me entero. Bueno, tede cuidado, porque eu non lle ten medo ningún. Ves, Liz. Pois non fun capaz de explicarlle que tiña que... No estamos lo levando ben, pero eles están levando así europeo. Eles están con levando a su puta madre. Eso, se me ouve pertule clima. A desventaxe os vexos moi mal organizados. E agora eu quería axudar ali, pero como en canto baixo xa el vai para o rollo, pois ten que estar un dos aquí. E levámoslo levando así.